con eles. Anxo Guerra, moi boas noites. A Lucía. Boa noite. Lucía. Boas noites, profe. Lucía, chamádeme a Lucía, pero si es tan amable. Vai estar de alumnas. Que vou. Sí, ven. Oxe, vou. está de pluriempleada. Porque vai... Teño que subir a saia que non me dá, Vende alumna, vai estar de xurado de recantos, o sea que, en fin... non- Oxe, azul. E agora, Anxo, eu estou emocionado porque estas mulleres que están subindo ao escenario forman parte da historia, xa non do lugar, no? Pero claro, cando decimos o do pirim pim pim, decir, Non sabe vostede cantas veces cantamos nas miñas aulas do Instituto Pirim Pim Pim con nenos. Pois volven as Malvela con disco novo, están encantadas, nos estamos máis encantadas aínda, ou encantados caelas, van nos presentar as súas novas cancións. Está Silvina por aí para vos saludar. Estamos encantadísimos despois de escoitar Anxo. Bueno, que tal? Como estamos? Moi ben, moi ben. Alegro-me. De que vai a clase de hoxe, profe? Pois mire, Trixa, vostede sabe o que son zonchos. Pois zonchos sonlle castañas cocidas, sobre Ai, todo que ale por padrón. Xa vamos a aprender. Escoite estes versos. Has de cantar que chei de dar zonchos, has de cantar que chei de dar moitos. Así empeza o grande libro Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. E por que Amigo. cantares gallegos e non galegos? Porque naquel tempo na fala era como se decía gallegos, estaba castelanizada a palabra. Pois este libro é de 1863 e 100 anos despois, 1963, Fernández del Riego e outros académicos decidiron que había que ter un día dedicado á nosa literatura, ás nosas letras. E por iso, 100 anos despois, empeza o Día das Letras Galegas, ese ano dedicado a Rosalía. 1960. 1963. Xa. E sabe que Pero o martes sí. 17. E por que o 17 e non o 18 ou 16? Podía, Claro, verdad, por ¿no? esa foi o que lles pasou a eles, porque que días saiu o libro, é difícil de sabelo. Pero eles viron a primeira dedicatoria que fixo Rosalía de Castro do libro. E fixo, está asinada aí a temos, o 17 de maio de 1863. E fíxolle a... E dedicoulle a Fernán Caballero. Pero Fernán Caballero realmente é Cecilia Wall de Faber. Era unha muller, pero para que triunfasen os seus libros tiña que poñer nome de home. Aqueles tempos. Porque así andan as cousas. Aqueles tempos. Andaron sempre. Ademais, pensen que, así no que eu coñezo, as literaturas de arredor teñen todas un home de máximo. Cervantes, Shakespeare, Camões, Goethe, Víctor Hugo, Tolstoi, menos nós que temos unha muller. E niso estamos todos os galegos de acordo. Pois mira, E ben orgulloso. e ben un fachentoso Rosalía de Castro ten que ser. Sí. Pero, pasou Rosalía, ya lá vai todo, porque dos 60 autores que levan o Día das Letras Galegas só hai 5 mulleres. Ui, hai que corrixir isto, Ahora E espera. por qué? Porque a literatura galega, o mesmo que tantas cousas, non era cousa de mulleres, era cousa de hombres. E Bueno. digo era. Sí, porque... Porque agora non. Home, Agora pasado, xa hai máis mulleres sí que home, eu que homes. O outro día foron os premios Follas Novas e había ali máis mulleres que homes. Máis mulleres que homes. Certamente. Ben, pois Moi entón, ben, bueno, pois esta noite promete... todos os Promete. anos, Sí. a Real Academia Galega decide a quen se lle dedica o Día das Letras Galegas. Perfecto. Debe ser unha persoa que teña valores humanos e unha boa obra. Iso sí, debe levar 10 anos morto. Sabe decisión porque iso evita carreiras, empurróns. Non hai disputa, non? Ten que ser alguén que sexa Bueno, realmente no mundo dos recoñecido. mortos aí haberá tamén a súa, claro. pero bueno, iso Justamente. E a quen decidiron dedicarlle este ano? Pois a Florencio Delgado Gurriarán. Perdón, xa mo dixo o meu neto que me correxiu. Non é Florencio, é Florencio Manuel Delgado Gurriarán. Ai, cuidado, dixo Porque o Aldán sabe máis agora na escola que a min. Aldán, así me gusta, hai que corrixir. Claro que sí. Florencio Florencio Manuel. Perfecto. Un escritor de Valdeorras, Eso é. dun pobo que se chama o Córgomo, que ademais de bo poeta, botou moitos anos no exilio. Por eso a Real Academia este ano quere, por unha banda, facer homenaxe a ese gran poeta, pero tamén a aqueles galegos que tiveron que estar exiliados en México e que manteron o facho da cultura galega. Unha gran mensaxe deste ano, por tanto. Moi ben, aparte da escrita de Florencio Manuel. Así que para todos nós e para todos Moi os ben. que nos ven, felices letras galegas na Felices semana que ven. festas galegas, sí señor. Felices letras Bueno, vai a estar de alumna Lucía, Laura Añón,
Laura. Está Sabela, está Laure, o de Mire, eu Majadahonda. agradezolle moito que me traia a Lucía, porque os que van vir tamén lles quero ben. Sí. Pero é que Lucía para min é a Lucía do Incio, que era como decía sempre miña nai. Tamén, Lucía do Incio Porque pa todos, claro. A miña familia, o Incio, eu vivín ali Ah, sí, 5 anos na Cervela, nun pobo do Incio. Que ben. Meu padriño foi 40 anos o cura do Incio. Oh, Así que para a nosa familia sempre a mellor cantante galega era Lucía. Digo era porque chegou Ortiga. Ah, cuidado, noso porque padre. Ortiga... E a Lucía É sobriño, pasou ao claro. segundo. Ai, ai, Está ben, Vale, pero non pode ser seguimos objetivo facendo. porque aí hai moito cariño polo menos. Pero xa sabe, a familia. A familia. Tire. Bueno, veña, vamos a empezar a clase, pero antes o que lle estábamos advertindo a todos vostedes cando Anxo Guerra pois estaba... Vou pasar o... espera, que me están dicindo unha cousa que temos que advertir. Bueno, sentámonos, vamos a empezar a clase. Pois sí, porque isto ponse serio. Anxo, Cando chega o profe, coñecías a expresión mentras ferve a pota, como era? Bailamos unha que? Xa me acordo que me dixo. Iota. Que dixo? Como era? Muy bien. A un baile tamén se bota. Un baile, non coñecía eu iso, non? Claro, e ademais explicaba a Silvina, a pota ferve dá tempo a botar un baile. Claro, claro. Tiña súa... Está ben. Bueno, Anxo, vamos alá. Pois vamos alá logo coa clase de hoxe. Imos empezar, case sempre me gusta empezar por Laura. Laura, A ver non. que lle vayan poñendo a palabriña de hoxe. Outro día xa acertou, eu creo que hoxe, agora está en racha Laura e vai seguir tamén. Imos empezar cunha palabra de Castelao, porque se o primeiro día das letras galegas se lle dedicou a Rosalía, o Sí. segundo foi como tiña que ser a Castelao. E a palabriña que nos van poñer agora Sí. é o título dunha obra de Castelao. Vamos mirar Unha para- obra moi coñecida. para Encerado. É a obra titulada Retrincos. Así que non lle vou dar xa hoxe pista ningunha. Retrincos que será? Cantigas, cantares, como a que escoitamos agora de Malvela, ou son así momentos, anacos, retallos... Nunca me dá unha pista. Sí, Non, Sempre me toca porque de xa leva primeira. moito tempo no Son a máis programa. sufrida daqui da Aparte clase. que ten o seu aquel, verdad? De verdad, sempre me toca A ver, Vas pensa un algo, pouquiño, pénsese. A ver, va. Castelao ten unha obra Retrincos. titulada Retrincos, que serán? Vou dicir anacos. Anacos, momentos, Anacos. claro. Moi ben. Foi pito, Claro. gorgorito. Son 5 momentos autobiográficos da súa vida que el narra sempre pois coa súa emoción, coa súa ternura. Hai un moi bonito que é o retrato. Resulta que unha noite veñen chamar a Castelao, ven un señor moi apurado porque lle está morrendo un neno. E Castelao excúsase, mire que eu son médico pero nunca exercín, teño título pero non sei nada diso. E digo, non, que eu veño buscar como pintor, para que me faga un retrato, porque non atopo fotógrafo, é para que me quede o retrato do meu neno. E alaba Castelao e ponse a retratar. Pero cando está polo medio ven o pai e dille, non, mire, señor, non o pinte así, home. Pinte-mo rindo, que vostede sabe como era o meu neno. Entón Castelao pinta un neno imaginario, un anxiño. E logo o pai pon aquel retrato na cómoda e cando ten visitas dille, dos moitos fillos que tiven, o máis bonito foi o que me morreu. Velaí está o retrato, que non minte. Que bonito. Sí, un dos retrincos. É o mesmo Castelao que tamén é humorista. Seguro que coñecen aquel dun que vai o paisano cun can famélico. É porque non lle das de comer ao can, pro que traballa. E logo porque non o matas, pro que come. Tanto lle ten. Así é o grande Castelao. O grande Castelao. Bueno, por onde va? Vamos continuar logo agora coa segunda palabra. Sabe, liña, pero que guapiña me ven hoxe. Que ben precio. Con ese traxe hemos ter que facer unha clase dedicada ao traxe galego. Cando queira, profesor. Pois a ver que palabriña nos A poñen ver, para vostede. non teño moita maniobrabilidade, cuidado. Mais que palabra voulle preguntar, vostede como cree que é o correcto galego? Como temos que decir? Vou á estación de servicio ou vou a unha estación de servizo? A ver, eu vou ás gasolineiras, pero se non... Claro. Ela é así. Por eso eu preguntaba, Claro. Pero bueno, si me apura, que lle soa mellor? eu diría estación de servizo. E dixo moi ben. Home, claro, vou dicir. Falou ben. Moi ben, Isabela, moi ben. Claro. E esta estación de servizo lévanos a outro dos grandes escritores galegos, que xa é o Día das Letras Galegas, estamos celebrando, que é Don Álvaro Cunqueiro.
o escritor de Mondoñedo, aquel que na súa lápida pon algo así como: aquí xaz alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis. El fixo, desde logo, coa súa obra. El é o que nos conta da estación de servicio. Resulta que había un tal Padín de Cadarracedo que un día foi ás castañas e caeulle un ourizo nun ollo, baleiroulle o ollo, entón tivo que ir á Coruña ao oculista para mercar un ollo de cristal. E a chegar ali había un que estaba barato porque, aínda que era alemán, vinca per vinca, made in Germany, era alemán, pero era de cor violeta, entón deullo barato. Volve Padín ao pobo co ollo de cor violeta, aquelo xa era outro. Mesmo a sobrinha do cura, que nunca lle fixera caso, xa empezou a mirar para el e casaron. E logo a muller meteuselle na cabeza que os nenos, os fillos, tiñan que ter os ollos violetas como o ollo do pai. E por consello dunha meiga, ás noites, collía o ollo que estaba nun vaso de cristal con auga, e poñíao no embigo, e a base de intentalo ao terceiro fillo, xa lle saíron os ollos cor violeta. Pero logo as outras mulleres do pobo tamén querían fillos con ollos de cor violeta. Entón Padín montou o que el chamaba unha estación de servizo. Viña a preñada a dormir, con dereito a poñer o ollo e café con leite de almorzo, todo por 20 pesos. Decía Padín, Está moi ben, "Ois, Sí, son está moi os ben. misterios dos antollos das mulleres." Ai, amigo, a cor violeta dos ollos, está moi ben. Quen vai agora? Pois agora Lucía eu Pérez. aquí teño posto que estaba o A doutor Pérez. Lauren, pero A como modemos aquelo non é o meu primo Ortiga. Non é, pero... Non é. podía Casi, ser casi. ben, Bueno, creo que temos por orden a Lucía Pérez, tanto ten, non? No, ahora Bueno, ímola como que- deixar de última para Vale, darlle correcto. máis Deixamos máis relevancia. difícil, Para deixamos máis Darlle máis difícil. relevancia. Aquí o que manda é o E despois lle digo porque a deixei de última. Correcto, vale. A ver que palabra lle poñen hoxe logo a Ortiga, Chicho, Bueno, Lauren, sí, Silveira, vamos a deixar en Silveira. Silveira. xa que lle ven. Saboneira. Tanxer. Mire, A ver, Tanxer, que poderá ser Tanxer? Quere que lle dea unha pista? É unha cidade, non é? Mire, hai un verso de Florencio Manuel Delgado Gurriarán que di: pola ridente alborada vai o tren cara ao meu lar, tanxendo unha pandeirada coa deliza de voltar. Oh, que Entón, bonito. que será? Que opcións hai? Erguer, Ven subir, estas de aquí, ven aquí, son gafas de tocar sol, un non son as de instrumento ver, musical, vai o tren tanxendo unha pandeirada. Pois eu digo que tocaron instrumento musical porque son músico. E toca moi ben, señor Ortiga, toca moi ben, claro que sí. deu ben. Sí, señor. Tocou ben, tocou Gracias, ben. Claro que primo. sí, porque é un verso poético. Temos en Galicia, tivemos sempre grandes poetas, mesmo na actualidade, as nosas poetas están levando premios por fora de Galicia, son convidados a recitar. Mesmo hai quen escribiu que o galego é lingua propia para a poesía, que é certo, aínda que o son todas, e será porque é unha lingua moi melódica. Hai quen di que os galegos non falamos, cantamos. No. Un pouquiño como fan os italianos e os brasileiros. Lingua de poetas. Falando, por eso hai tantos poetas tamén de fora que escribiron na nosa lingua. Acabamos de escoitar aquí a Uxía e a Javier cantando precisamente a Federico García Lorca, Van volver agora, van que volver agora. escribiu 6 poemas maravillosos en galego e máis xente. Pero lembrame unha anécdota de Federico García Lorca que contan de que unha vez García Lorca e outro amigo foron a un pobo lá polas Castillas, debía ser, a dar un recital. E chegaron baixáronse na estación, ali non había ninguén para recibilos, foron ao Concello, e ao chegar ao Concello, sí, nós fomos velos, pero claro, como vostedes non veñen vestidos de poetas. Entón dixo García Lorca, é que nós somos da poesía secreta. Irrecoñecibles, Non sabes? traían uniforme. A ver, poesía secreta. E que Bueno, bueno, cambiamos logo a de última palabra alumna. para Lucía, Moi ben. A mí é máis difícil, para a non? nosa Lucía do Incio, a ver que palabra nos... Eu penso que vai ser fácil. A ver, a ver, a ver. Xa verá. A ver logo. Arreo. Arreo. Pero tamén lle vou dar unha pista. Dalle, Claro, dalle, que é a pisa. primeira vez que ven. Claro. Mire,
O grande poeta Celso Emilio Ferreiro fala dun vello traballador que suaba día a día nun labourar arreo. Pois eu diría con forza ou intensidade. Ou non, continuamente todo seguido. Ainda está a tempo de arrepentirse. Continuamente, todo Continuamente, seguido. continuamente. Arreo. É que no de todas poema... formas, sí que esta sí que se pode utilizar. E non hai xente que utiliza Sí, eu na miña... indistintamente. Sí, Sí, digo, no pregunto, inicio. profe, igual non. Eu No, coñezo digo, como- indistintamente Eu tamén. non se pode utilizar, no. O correcto é... máis ben utilizas arreo Eu creo que como fallou. seguido. Seguido. O que pasa é que ás veces cando un fai un esforzo seguido, é un claro. esforzo grande. Correcto, pero bueno, o correcto é Pero o continuo. correcto, o máis usado é Sí, pero seguido. Vale, aprendemos, pero a miña tampouco estaba Non, non non estaba estaba tan descambiada, non. mal. Era fácil, estaba... Ves, está máis Pois difícil. Celso Emilio Ferreiro tamén é un dos Fallou, nosos grandes poetas, que ademais nunha vez pasoulle que leu a noticia da súa propia morte e el contestou, como era poeta, cun poema no que di: os mortos que vos matades gozan de boa saúde. Ese está moi ben. E tamén, Sí, señor. Puxolle música batallán, eso. aparte de poemas sociais, ten poemas amorosos moi bonitos para a súa compañeira Moraima. Algún destes poemas a min serviume moito cando estaba nos regulares en Ceuta, porque collín ali certa fama de que eu ditaba moi ben versos para lle escribir ás mozas dos soldados. Eu cambiaba un Que pouquiño. me dixe, escribía Ai, ti as cartas eu ditáballes versos Os amigos, aos compañeiros amigos. de... Nunca cobrei un can que polo amor non se pode cobrar. Bueno, Altruista, podía ser un totalmente. negocio, moi ben. Sí, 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 sí. O sea que lle dictaba yo, tío. Exacto. Por exemplo, voulle poñer un exemplo. A ver. Celso Emilio Ferreiro di algo así como: cando quero soñar, digo Moraima, e ponse a tarde mansa. E eu ditaba ya ali un que era de Chinchón para a súa moza Luisa: cuando quiero soñar, digo Luisa, y la tarde se llena de brisa. ¡Qué bonito! Ole. ¡Qué bonito! Ole. Claro, tanto que o día que nos licenciábamos, ve un domingo de Chinchón: oye, gallego, hazme un favor. Digo, de logo, que pasa, home? Mira, ti é que xa nos conocemos bastante, xa me ditaches moitas cartas, eu agora mañá chego a Chinchón e que fago? Cásome ca Luisa ou non me caso? Eu que lle dixen, respondín como respondemos os galegos, cunha pregunta ou dúas. E logo a rapaza é guapa, guapísima. E ela é boa rapaza, al que diga lo contrario lo capo. Me contestou. E dixen eu, oi, casa de ben seguro. Pero agora ás veces pola noite, si cando non durmo, empezo a pensar: e se a cousa non foi a ramo, e se por culpa miña agora son infelices dous chinchoneses. Pero tamén sigo pensando e digo, no, mellor case seguro que foron felices. En este momento hai por ali naquela fermosísima plaza de Chinchón, pois media dúcia de nenos que son netos deles, e entón xa prendo no sono e durmo perfectamente. E ir por Chinchón un día, ti non fuches a investigar, non? Por si acaso non fuches. Non, fun a Chinchón, pero non Pero vin preguntache. non vin o... Subo por ali un día Que nos pregunto. chamen de Chinchón e nos conten. O que nos chamen de coñecen Chinchón, esta a ver si ya historia de amor. aparece. A ver. Bueno, querido Anxo Guerra, moitísimas grazas. Moitas gracias a vostedes. En nome das letras galegas, grazas por vir todos os venres aquí. Repito, de felices letras, estean onde estean, en América, en Europa, Correcto. en todas partes. No, e sobre todo para facernos felices a nos con o noso idioma, que é unha maneira magnífica Que de a amalo. mellor maneira de celebralo, como di vostede, é falalo. É falalo e amalo, porque amalo. divertirnos con él, comunicarnos, decirnos cousas lindas que nos queremos e Pero que cantamos e cantalo. bailamos. Falta unha cousiña, non? Que falta? Claro, xa non Dijo. teño a cabeza como teño que tela. Pois resulta que empezamos a clase cos versos que empezan cantares gallegos. Sí, Entón, temos efectivamente. que rematala O dos cos zois. versos que rematan cantares gallegos. Ai, amigo. E para iso, se me permite, vou pedir a axuda da nosa compañeira Trixa. E A digo ideal, por qué. a Mire, ideal. O mellor sería... quen mellor me Lauren, pode pero bueno. acompañar porque o outro día unha filóloga da Coruña, dona Tareixa, díxome literalmente: oi, que galego máis bonito ten esa rapaza do luar. Pois un bico a dona Tareixa dende aquí. De Filgueira. Mua. É de Filgueira. De Filgueira. Non é mérito meu. Pois imos logo rematar cos versos de Rosalía de Castro. Quere empezar vostede? Veña, empezo eu. Non me expliquei cal quixera. Pois son de explicanza pouca. Si gracia en cantar non teño. O amor da pratia me afoga. Eu cantei.
A gracia non era moita. Mais que facer desdichada, si non nacín máis graciosa. Cantares gallegos, Anxo Guerra, Trisha Fernández. Bueno, fantástico.